xa daquela tiña cara de que comporía cancións que te deixarían o pelo de punta e coa culler no aire. Quen é? Mercedes Peón ou Rosa Cedrón? Yo diría Rosa Cedrón. Me suena más. Mercedes Peón. Tío, Claro, é que Eran aquí dos vela con opcións. moito pelo, entonces. Non ten valor para marcharse, el queda e aguanta. Iván Ferreiro ou Paco Lodeiro? Iván Ferreiro. Con esa carita. Sí. Me da un poco mal de miedo, ¿eh? Pois é Iván Ferreiro, sí. Ti dalle un micro e non haberá fronteiras. Soki ou Aida Tarrío? Aida Tarrío. Tiempo. Sí, vamos. De pequena xa tiña cara de que ia a facer un dueto con Pablo López. Isabela Maneiro ou Miriam Rodríguez? Home, pola cara, tenme pinta de Miriam Rodríguez. Miriam Rodríguez. Vamos! Os anos non pasan por el, a ver quen con máis de 30 se move e rapea como este, Enrique do Rosario ou o único dominicano do combo dominicano. O único dominicano do combo dominicano. Tiene bastante pinta de dominicano, ¿no? Pois é Enrique do Rosario. Vaya, Sabes quen é Enrique do Rosario? conozco el nombre. Y ya, es cantante, ¿no? Estuve a chafar un cacho con él. Siente y aprenda a mover tus pies. Oh. E aquí remata o reto musical desta semana. Algúns adiviñaron o instante e outros levaron un chisquiño máis. Pero isto non remata aquí. A Liga SWR aínda ten moitos segredos que amosar. Iso sí, temos que ir a pola seguinte batalla. Vamos.